Nesta segunda edición, o Festival O Peregrino estará moi presente en toda a Noia. A Alameda converterase en escenario principal das competicións deportivas de fútbol, baloncesto e boxeo, así como da busca do tesouro. As rúas e prazas do casco urbano acollerán actuacións musicais de sol e jazz, mentres que a loita de galos e os concertos principais terán lugar a partir das 8:30 da tarde en San Lázaro. Desenvolveránse ademais exhibicións de parkour, graffiti e baile moderno. O parkour encárguese bastante bella escola disto, no cual nos botou unha man, vamos a facelo, sin ele non sería posible, porque ten bastantes paneles, vamos, que nos está traendo. Boxeo encárguese pois, o club de loita, vamos, de aquí de Noia. Graffiti tamén se está encargando con Safos, que é de Santiago. Vai nos deixar unha actividade bastante marcada este ano no que vai sendo o povo. Que se encarga, vamos, de pintar toda a fachada do polideportivo de abaixo e de Agustín Mourís, vamos. Ven sendo un poli, unha fachada bastante grande, bastante amplia, na que sí que recordaremos este festival, esta actividade, como algo bastante grande. Despois temos fútbol e baloncesto, que son actividades bastante demandadas nesta vila. Cascales sí que desempeñamos bastantes funcións aí. Temos bastantes voluntarios, vamos, que están colaborando con nós. Despois outro tanto en baile moderno. A organización do evento corre a cargo da Asociación Cultural La Grota, que integra nesta segunda edición a 45 voluntarios. Que tenemos 45 voluntarios este año, casi el doble del año pasado, y queremos también agradecer a la implicación de los establecimientos de Noia, que como los voluntarios este año hemos doblado el número de colaboradores. Dende o Concello colaboran tamén coa dotación de medios económicos e o apoio logístico ás numerosas actividades que acolle este festival, que, segundo o Edil de Cultura, vai camiño de converterse nun referente en Galicia. Dixenlle no seu momento a eles que acertaron co nome, creo que o Festival O Peregrino vai ser unha marca tan importante como pode ser o Marisquiño nun momento dado. Por soñar un pouco, eu creo que podemos estar á altura en uns anos se siga vendo un apoio, como pode haber en este caso da Xunta de Galicia, como pode haber do Concello e de outras entidades que tendes.